que vedes? Bos días. Bos días, rapaza. Antes de nada, moitas felicidades. Moitas grazas, senta un pouco. Nome. Pois senta un pouco, Noemí, que te vexo cansa. E tanto, e logo digo que non funcionando. Moi ben, que sabes ti que non. Señora, hai unha cousa que non lle acabo de entender. E logo? Hoxe todo o mundo se acorda de vostede, ata as autoridades. Este 20 kilos de cartas e paquetes, todos a súa disposición. Deu non a repartida a un segurriña de carga. Son che poucas veces, Noemí. Pois iso que non lle acabo de entender. Todo hoxe, é esquecido o resto do ano. Bueno, tampouco é así. Non quero defender. Levo 6 meses de contrato e hoxe primeiro día que lle veño ter correspondencia. Oye, non que se voltores antes de abrir. Non lle vai a solo ben. Tranquila, Noemí, a esta bella ninguén intentará... Non se fimo. Que hipócritas, aí la boca. Vai, se catou con un cliente hoxe. Es unha pillavana, Noemí. Sí, penso que vostede ben sabe as cosas de cumprir. Non, sei lelas todas. É só la de uno dos meses do ano. Nin tanto así, xa verás. En uns poucos días podes estar por aquí. Deus o queira, man, pois sí, moitas felicidades. Espera, Noemí, a ti gusta a lectura? Pois, claro que sí. Quero casallarte con este libriño que acaba de sair do premio.